Co Camiño de Santiago seguimos, pero agora, por desgraza, polo incivismo de algúns. Peregrinos do Camiño francés amosan o seu malestar polo comportamento incívico de Carlos e Gorda, dous camiñantes que deixaron na ruta unha pegada difícil de borrar, Iria. Pois sí, chámanse Carlos e Gorda. Fixeron o camiño en setembro e foron deixando a súa sinatura con rotulador en dúcias de hitos quilométricos como este. Un comportamento denunciado en redes por moitos peregrinos que o consideran un ritual absurdo e completamente incívico. De feito, son moitos os que queren dar coa súa identidade para pedirlles que regresen e volvan peregrinar, pero desta volta para limpar a desfeita. Non son os primeiros en vandalizar os marcos quilométricos do camiño, pero a insistencia coa que fixeron Carlos e Gorda dá que falar en toda a ruta. Sí, están en todos lados, pero bueno, ahora Carlos y Gorda son legendarios. Alguien, pues, se dedica a poner Carlos y Gorda y la verdad que queda bastante feo. Nosotros lo estamos viendo desde Sarria y me parece vergonzoso, me parece estropear la esencia del camino. Se está convirtiendo esto en payasada. Hay por aquí payasos que van, vamos, cantando sus debilidades. Algúns restan importancia ás pintadas que aparecen canda as frechas amarelas nos últimos 100 quilómetros do Camiño francés. Para mí no es un recuerdo, pero para otras personas puede ser un recuerdo muy bien. Y lo han documentado, no nos molesta. Pero a maioría dos camiñantes se suman ás denuncias que proliferan nas redes sociais. Algo se debería de hacer porque es que además eso atrae a que haya más pintura. Oye, no es el momento ahí de pintar. Esto es una señalización para lo que estamos haciendo el camino. Hay otras cosas, otros lugares, en los bares, en distintas instalaciones turísticas que se puede uno sellar y deja como recuerdo su visita, pero no en lugares públicos así. Polo momento non saben quen son os autores da falcatruada. Hai quen di que non eran parella, senón un home e a súa cadela que fixeron o camiño en setembro. A ver si podemos localizarlo para que le pusiera una multa y tuviera que venir a limpiarlos uno a uno, porque es que de verdad que es desagradable. Pon un pósit. Pon un pósit, dejas un pósit que se puede ir volando, pero no estropees algo tan bello. Agardan que a chuvia acabe borrando asinaturas e que non veñan outros detrás que decidan copiar a idea dos que non respectan o que é de todos.